Buenos días a todos y a todas los que están visitando el Parlamento, que lleven una buena impresión, ainda que por lo que está escoitando vexo difícil. Esto, señor Gómez Alonso, quiso vestir usted de solemnidad, pero no es más que una chapuza y que produciría risa si no fuese que estamos en un sitio que debería de ser mucho más serio que lo que ustedes están a demostrar. ¿Dónde estaba su grupo parlamentario cuando se tramitó la ley hay año y medio, señor Gómez Alonso? ¿Dónde estaban? ¿No conocían Galicia hay dos años? ¿No conocían esas particularidades de Galicia hay dos años? Porque esta ley lleva en vigor año y medio, ainda no, y resulta que sea precisa de 38 modificaciones. Y esto, leoye a su proposición de ley. Este nuevo texto legal, en la exposición de motivos, di, tenga amosado una satisfactoria adaptación a las particularidades que presentan las redes de estradas de Galicia. Pero, en cambio, el objetivo de esta modificación también es, entre sus objetivos, explotar de modo más eficiente o dominio público viario de acuerdo con las particularidades territoriales de Galicia. O sea, por un lado, adaptóse muy bien, pero por otro hay que hacer modificaciones para adaptar a las particularidades. Esto es una auténtica chapuza. Fue una auténtica chapuza. ¿Qué pasó en año y medio para que tengan que venir aquí con 38 modificaciones? Después explicaré, ¿no? Sí, señor, explicaré o por qué se ven obligados a hacer esta proposición de ley y de paso que tengan que hacer meter otras cuestiones que le interesa meter por la puerta de atrás. Usted faló también del exitoso modelo de infraestructuras desenvolvido por el Partido Popular en estos 30 años en Galicia. Sí, señor. Modelo de infraestructuras caracterizado por lo despilfarro de miles de millones de euros que vinieron de Europa en un país que tiene tres aeropuertos que no tienen conexión ferroviaria ningún, que Santiago y Lugo, dos de las principales ciudades sin conexión ferroviaria, que tenga zona de Bergantiños sin conexión ferroviaria, etcétera, etcétera. Exitoso modelo de infraestructuras que serviu, eso sí, para darle moito negocio a las empresas amigas. Ese es o denominador común do que usted faló. Pues bien, menos de medio año y medio, después de la entrada en vigor de la ley de estradas que se aprobó en 2013, ustedes, aquel momento, con todos los piropos posibles, a la ley que presentaba o entón consejero de infraestructuras, Agustín Hernández, traen hoy una propuesta de modificación de ley con más de 35 modificaciones, algunas de ellas sustanciales. Esto nos da una idea de lo bien redactada que estaba dita ley, feita seguramente a prese, corriendo para tapar a inactividad de esa consellería en aquel momento. También demuestra o seu rigor, o rigor del Partido Popular, la labor de gobierno, la labor parlamentaria. Eso sí, en aquel momento el Partido Popular no fue muy sensible con las enmiendas presentadas por la oposición. Apenas aceptó alguna. Hoy, en cambio, sí que modifica incluso alguna de las que nos dijimos en aquel momento que había que modificar y que ustedes se ven obligados a modificar porque el Estado interpuso un recurso de constitucionalidad sobre un artículo que aquí dicen en reiteradas ocasiones que era ilegal. A pesar de todo, la solución que ustedes proponen vaya a seguir causando inseguridad jurídica. Más inseguridad jurídica. La solución que ustedes se vieron obligados a buscar no va a ser solución. E decímoslo otra vez, anticipándonos los resultados. Daquela no se fixo caso cuando advertimos da cuestionable legalidad da inaudita propuesta sobre la expropiación de los terrenos urbanizables, artículo 28, o tempo de unos a razón. Ata o Estado, como dicen, presentó un recurso de inconstitucionalidad y ahora hay que mudarlo. Y de paso que mudamos eso, metemos otras cuestiones que nos interesa meter. La redacción de este nuevo artículo deriva de un acuerdo Estado-Xunta no trámite de recurso de inconstitucionalidad, como dito artículo 28.3. En dito acuerdo fixouse o siguiente entre o Estado y a Xunta. En ambas partes coinciden en que o artículo 28.3 da citada Ley de Galicia 8/2013 debe ser interpretado no sentido de que o devandito precepto se refire a supostos en que, conforme a noso ordenamento jurídico, proceda un convenio con acuerdo do administrado, es en que en ningún caso puedan entenderse afectadas o alteradas las normas estatais sobre valoración do solo. Pero a nueva redacción vuelve a plantear dudas y volvemos a decir, y el tiempo nos dará razón. O artículo
28.3 só se aplica ao solo urbanizado, asimilable a efectos urbanísticos, clasificación, categorización, ao solo urbano consolidado. E o solo de núcleo rural, esa non é unha particularidade de Galicia, a súa diseminación de solos de núcleo rural, cando teñan todos os servicios, como consideramos para unha valoración o solo de núcleo rural, vai a volver a provocar inseguridade xurídica. Este non soluciona outra vez, unha vez máis, isto non vai solucionar os problemas de inseguridade xurídica á hora das expropiacións. Cando vostedes enfrenten unha expropiación en solo de núcleo rural que conta con servicios de todo tipo, a ver se non se encontran vostedes con ese problema unha vez máis. Non quero explicar máis cuestións técnicas que non me daría tempo, pero decir que este artigo 28.3 sigue sendo unha chapuza xurídica que segue pretendendo aforrar en expropiacións á costa da xente. Tamén se aproveitan vostedes para facer a modificación nas autorizacións. Se fai ano e medio, vostedes aproban que as autorizacións teñen que ser prorrogables en 4 anos, que pasou para que en menos de 2 anos vostedes veñan aquí e propoñan que esas autorizacións sexan prorrogables 10 anos, máis 10, máis 10, 30 anos. Cambiamos de 4 a 30 anos en menos de 2 anos e aquí non pasa nada. Somos rigurosísimos, que me expliquen, a ver que ten cambiado dende ata hoxe para este cambio tan radical. Este sí que é un cambio radical. Tamén aproveitan vostedes para trasladar, porque debe ser que esta ainda non vai ser a definitiva, ainda teñen tempo, teñen que conocer máis as particulares de Galicia, teñen que pensalo algo máis, tómense o seu tempo, e entón en 2 ocasións trasladan determinadas excepcións que tiñan que vir contidas na lei ao regulamento. Trasladan ao regulamento ditas excepcións para non ter que definirse na lei. Nos creemos que o regulamento non debe de ter capacidade innovadora. Quen ten que legislar é esta lei, e o regulamento debe servir para desenvolver a legislación. Pero vostedes deixan, aprazan para o regulamento para poder volver a cambiar, porque vostedes van ca método ensayo-erro, porque poden vir aquí e aprobar unha proposición de lei cos 41 diputados que teñen, sin ruborizarse, ademais. Por tanto, vai crear máis inseguridade xurídica. E polo resto, que xa me quedan 2 minutos e medio, teria que debullar con máis detalle determinados aspectos que son auténticamente chapuceiros. Vostedes non aproveitan esta modificación da lei. Vostedes falaba dun modelo do século XXI. Como se pode falar dun modelo do século XXI para as infraestructuras cando unha lei que non ten en conta a racionalización? Non estamos nos anos 80, temos unha rede de infraestructuras moi ben dotada, en tal caso mal plantexada, pero moi ben dotada, agora compría unha racionalización dos recursos. Vostedes non acometen un cambio de modelo. Vostedes queren seguir facendo quilómetros e quilómetros de estradas, millóns e millóns de negocios, sin ninguna racionalidade. Non introducen un cambio no modelo cara a unha racionalización. Tampouco falan de cambio climático, de reducción do consumo enerxético, do transporte dos carrís bici, de outro tipo de modelo de mobilidade. Non falan deso. Isto é un modelo adaptado ao século XXI. Cando vamos cara a un modelo que debería de ter como principal, unha das principais objetivos, a reducción do consumo enerxético. Vostedes siguen mantendo como modelo a colaboración público-privada, que na anterior lei, na do 94, era só de xeito excepcional, e agora vostedes meten xa dándolle rango de normalidade a colaboración público-privada, que nos lle chamamos risco público-beneficio privado, como sempre se demostra. Aquí os custes pagámoslos todos e os beneficios van para uns poucos. Podríamos poñer moitos exemplos, non teño tempo, a Autovía Costa da Morte, o Hospital de Vigo tamén. Negocios moi bons, para as empresas moi malos para a cidadanía. E claro, estendendo este modelo de infraestructuras insostible, económicamente, ambientalmente, etc., agora o que xa están plantexando os pioneiros do Partido Popular, Esperanza Aguirre, Adláteres, é xa generalizar as tasas para o uso de calquer tipo de estradas. Sí, señor, isto xa non é ciencia ficción. Xa o contempla a propia lei.
xa dixemos anteriormente, non se modifica. Aquí hai a posibilidade de que o día de mañán se poñan tasas para o uso de calquer estrada autonómica. E é que é normal, é que é normal, xa non chega o que recaudan nas autoestradas que se privatizaron como a P9, xa non chega. Vamos ter que pagar por sair da casa. Por cando pisemos unha estrada autonómica vamos ter que pagar, como vostedes sigan desenvolvendo este modelo de despilfarro. Por exemplo, o modelo de despilfarro exemplificado no que queren facer. Tiñamos unha autopista pública, a AP9, xa cando estaba saneada no 2003, saneámola con cartos de todo o mundo, e de repente no 2003, cando era a xoia da coroa, pois se lle vende a Sacyr Vallehermoso, Sacyr Vallehermoso, dos amiguetes, que despois a vende a unha empresa americana sin facerlle nada, sin poñer un metro cuadrado de asfalto, saca unhas plusvalías de casi 2.000 millóns de euros. Esos son os negocios que lle dá o Partido Popular a determinadas empresas. E agora temos unha autoestrada privada ca que nos suben as tarifas, temos unha das tarifas máis caras de todo o Estado, e a solución para evitar que teñamos que pagar esas tarifas moi caras é construir 100 kilómetros de autovía paralela gratuita. É unha solución moi racional. Gracias. De futuro. Gracias. Moitas, xa remato, señor presidente. Moitas gracias. En definitiva, unha chapuza que mostra o pouco rigor que tiveron vostedes no trámite desta lei e ademais que manteñen ese modelo de negocio privado e de coste público. Nada máis e moitas gracias. Gracias, señor.